Benvidos a unha nova entrevista de Atlántico TV. Os acompañan os Chus Álvarez, secretario de Ponte nas Ondas, e Santiago Veloso, presidente de Ponte nas Ondas. Hoxe mesmo, venres, se presentaste aquí en Vigo, no edificio Radeiras da Vigo, o programa do 30 aniversario de Ponte nas Ondas, que cumpre en 2025 30 anos. Que nos depara esta programación? Bueno, pois moitas cousas. Bueno, primeiro que nada, gracias por convidarnos a esta entrevista, ¿no? Imos celebrar un 30 aniversario desde 8 puntos de Galicia e norte de Portugal. Bueno, non norte, porque Lisboa tamén entra, que son Lisboa, Valencia, Portugal. Despois en Galicia temos Vimianzo, Pontevedra, Vigo, Ourense, Lugo e Santiago de Compostela. En todos esos lugares imos facer o que fixemos toda a vida, que é radio en directo con alumnos e alumnas dos centros educativos da zona, ¿no? En concreto, xe presentamos o que íamos facer en Vigo, que é unha xornada de radio con 8 centros educativos que van a facer os seus programas de radio en directo acompañados de artistas, de portadores do patrimonio, artesáns, redeiras, carpinteiros, xente do mar, que van a ser entrevistados en directo. E é un pouco o que imos facer. Eso vai se retransmitir todo por streaming e se pode ver desde as nosas páxinas web. E cando será esta presentación? A xornada. Esta xornada. É o mércores 26, desde as 10 da mañán, nunha programación ininterrompida ata as 2 da tarde, 3 da tarde en algúns casos vais estender pola tarde porque hai moitos centros participando e para dar cabida a todos se vai estender máis alá. Tamén eu destacaría que a programación vai ser feita por alumnos de primaria, secundaria e tamén de alumnos da universidade, desde as universidades de Vigo e Santiago. É dicir, en Santiago, na Facultade de Xornalismo, é un dos lugares desde onde se vai facer a programación. A Facultade de Educación de Ourense, no campus de Ourense, é onde vai acoller os centros de Ourense, ou aquí en Vigo, en Miralles, no auditorio do campus de Vigo, onde se vai facer a programación dos centros daqui de Vigo e da comarca, non? E despois Valença, que vai ser pois tamén un pouco o epicentro dos centros do norte de Portugal, non? Vaise facer na alfándega de Valença do Miño, que é un edificio histórico que ten un significado moi especial, porque foi a antigua aduana que marcaba a separación, digamos, non? E a separación, e por un día vai ser un punto de encontro porque vamos coincidir aí 4 emisións en simultáneo, é dicir, vamos xuntar por primeira vez as dúas radios nacionais de España e de Portugal facendo unha emisión desde aí para o Estado. E ademais a Radio Municipal de Tui tamén vai estar aí emitindo e vai estar a programación de Ponte nas Ondas, é dicir, imos ter 4 emisións a vez desde ese edificio, que vai ser un punto simbólico. E tamén é un punto simbólico porque aí temos acordado coa Eurocidade Tui Valense e coa ECT do Río Miño a creación do Centro do Patrimonio do norte de Portugal e de Galicia nese mesmo edificio. Bueno, en estes últimos anos foi un fito importante para Ponte nas Ondas ao recoñecemento da UNESCO, pero tamén ese inicio coa Consellería, esa colaboración para que centros de toda Galicia comezasen a usar este programa educativo Ponte nas Ondas e incluir no seu currículo, non? Sí, iso é certo. Desde que a UNESCO primeiro nos declarou ONG consultora para patrimonio inmaterial coa UNESCO, non? E despois no ano 22 foi cando recoñeceron o modelo Ponte nas Ondas como un modelo de boas prácticas co patrimonio inmaterial, non? Entonces, nos plantexamos a Consellería a creación dunha rede de centros modelo Ponte nas Ondas, porque hai moitas escolas, moitos institutos que levan desenvolvendo este modelo desde hai moitos anos. Hai centros que van a estar este día 26 no 30 aniversario
que xa participaron no primeiro Ponte nas Ondas no ano 95. O sea que son centros Ponte nas Ondas inda que non tuveran o diploma, non? E a Consellería foi receptiva e este ano vamos pola segunda convocatoria. O ano pasado foi a primeira na que se sumaron 20 centros educativos e este ano 10 centros máis. Entón, que pretendemos? Pois que este modelo que foi recoñecido pela UNESCO e que se está desenvolvendo en distintos centros educativos de Galicia reciba como eses parabéns da Consellería. E a resposta dos centros foi moi positiva, houve centros que quedaron fora, e o que pretendemos é que co paso dos anos aumentar esa rede de centros que van a ser, son centros modelo de Ponte nas Ondas e que traballan o patrimonio material galaico-portugués. E cal é a vosa valoración destes 2 primeiros anos de contacto con estes centros? É moi positiva porque, como dicía Chus, a idea é consolidar un modelo, non? Un modelo que o ter, digamos, o aval, non? De unha institución como a UNESCO, non? Supón que os centros tamén conten con ese propio aval, é dicir, que un centro sexa modelo Ponte nas Ondas significa que está integrando o patrimonio inmaterial, a radio, a comunicación e as tecnoloxías, é dicir, esa é a fórmula un pouco do modelo Ponte nas Ondas, non? Pensamos que cada vez, ademais, hai un auxe maior da radio nos centros educativos, non? Que o cal ven a constatar que, bueno, os que comezamos alá polos anos 90 con aquelas experiencias de radio así moi rudimentarias, pois estábamos facendo algo que era, sobre todo, empoderar o alumnado, non? Na comunicación, non? E nas súas capacidades. Se a iso engadimos eso, tamén que valoricen o patrimonio propio que teñen ao lado da escola e nas súas familias, pois creo que estamos facendo eso, estamos consolidando un modelo. Ademais dos 30 anos, estes últimos 2, 3, 4 anos, pues pasastes para hacer un tour por toda España, incluso por Europa, representando este modelo, non? Foi moi importante para a asociación. Sí, é dicir, agora, a ver, desde o recoñecemento da UNESCO que supón que este modelo pode ser aplicado ou replicado en calquera parte do mundo, non? Pois temos participado en congresos e bueno, estivemos aí cousa dun mes nun encontro de xestores culturais en Murcia, convocado polo Ministerio, e a verdade é que sorprende moito, non? Cando a xente descubre o modelo Ponte nas Ondas, porque non espera que exista unha experiencia deste tipo, non? Entre escolas de 2 países, xuntando radio, xuntando patrimonio, persoas portadoras do patrimonio, non? E facendo unha experiencia, digamos, de comunicación que hoxe, pois eso, conta coas tecnoloxías da información e da comunicación, non? Hai unha anécdota que é curiosa. Un profesor buscou outro día radiovisual na IA e descubriu que os primeiros en usar ese concepto de radiovisual foi Ponte nas Ondas, non? É dicir, cousa que, bueno, a nos asombrou un pouco, porque hoxe parece un concepto xa normalizado, non? Pero hai anos, cando nos publicamos un libro que se chamou Unha Ponte e fixemos presentacións en directo, inventamos, creo que foi no ano 2012, inventamos esa palabra que era radiovisual, porque facíamos presentacións de radio en directo e retransmitidas, non? E curiosamente, pois, bueno, pois o radiovisual xa se consolidou, non? Porque hoxe a radio cada vez é máis visual, non? E iso é o que imos constatar o 26. Bueno, xa podemos rematando, que é o seguinte para Ponte nas Ondas? Que está destramando? Pois estamos, bueno, este ano temos unha programación de actividades que son, como todos os anos, un certame que se chama as Imaxes do Patrimonio, de recuperación de fotografías antigas, e estamos aí intentando preparar algo para o mes de maio, ano tan importante para nós, porque é o ano das cantareiras, a celebración das cantareiras nas letras galegas. E aparte é importante porque recoñece tamén a labor da transmisión
das mulleres que foron depositarias das cantigas nosas e que as transmitiron co seu cante ás novas xeracións. E por aí estamos argallando algo que por ahora ainda non se pode contar moito. Pues nada, estaremos atentos a esa iniciativa. Moitas grazas tús, moitas grazas Santiago por vir ata aquí. Gracias a vos por convidarnos. E vemos na seguinte entrevista de Atlántico TV.